A decisión que se tomou na Asamblea, mas asambleas de moitísima xente, pois foi que nós, estas medidas que tomamos de encerrarnos, de non permitir que os nosos fillos veñan ás clases, pois é hasta que teñamos unha resposta positiva, porque pensamos que é mellor tardar uns días máis en empezar o curso, empezar en mellores condicións e non arrastrar a unha situación que sabemos que se vai complicar ao largo do curso e que é máis negativo. O que pedimos son 3 profesores máis para o centro, porque é imprescindible para manter o que xa tiñamos o ano pasado, que era pois un ensino normal, digamos, non era ningún centro privilexiado, nin moitísimo menos, se o comparamos con outros centros da contorna, incluso con eses profesores máis, seguramente pois non estamos en peores condicións, pero bueno, é o que a estas alturas, con esta urxencia, pois se necesita, polo menos, é manter o que tiñamos o ano pasado. Non queremos os recortes que supón o feito de ter os mesmos profesores, pero con máis alumnado. A situación na que quedamos, se non veñen esos profesorados, é que, por exemplo, en terceiro da ESO non habería o grupo de reforzo que precisamente son alumnos que máis necesitan esa axuda e que é un grupo de alumnos que xa a Xunta de Avaliación considera que necesitan ese grupo de reforzo. Ese grupo non existiría. No cuarto da ESO pérdese un grupo, co cal, habendo máis alumnos que o ano pasado, pasamos de 3 grupos a 2. Eso implica, pois obviamente, bastante peor calidade de ensino e implica tamén, cousa que xa lle explicáramos hai tempo a inspectora, que vai ser un ano moi complicado porque xa os terceiros, pois digamos que houbera certa conflitividade o ano pasado, a pesar de que eran grupos pequenos, entón con grupos máis grandes vai ser bastante peor a convivencia. En bacharelato pois pérdese moitísima atractividade, hai, por exemplo, alumnos de humanidades que se verán obrigados a cursar a asignatura de anatomía, que ten bastante pouco que ver, pero porque non teñen outra alternativa para escoller, ou, por exemplo, en segundo bacharelato desaparecería a asignatura de robótica, que é unha asignatura pois, que aquí no centro, pois, digamos que era un pouquiño desde logo foi moi premiado en múltiples certames e tal, porque había alumnado moi implicado nela, profesorado, e desaparece tamén.